tardes, benvidos a segunda xornada das Eiras da Lingua Galega. Bueno, hoxe teño o placer de presentarvos a María Pilar García Negro, despois a Valentín Fernández Fasín. Bueno, vou vos presentar un pouquinho antes de deixarvos con eles. Valentín Rodríguez Fasín, licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa. En 1996 funda a librería Palabra Perduda en Santiago de Compostela e é xerfe de profesor de portugués na Escola de Idiomas de Ourense. É membro dende 2008 da Academia Galega da Lingua Portuguesa e dende 2009 presidente da Asociación Galega da Lingua GAL, entidade que promove a estrategia galego-portuguesa para a nosa lingua. En 2001 edita En Laio Vento, o galego imposible, un libro que refuta os argumentos da estrategia oficial para a nosa lingua en contraste cos ingrimidos pola estrategia galego-portuguesa. Dende 2005 ata 2009 é redactor xefe do Planeta NH, web de cuestionarios temáticos para aprofundamento de linguas e as culturas lusófonas. Dende 2006 ten unha cultura chamada Lingua Nacional no periódico Novas de Galiza. E en 2009 edita Dueñe para no NH, manual de lingua para transitar do galego-castellano ao galego-portugués. Ben, María Pilar García Negro, pois é doutora en Filoloxía Románica, profesora da Universidade da Coruña, é autora de numerosos ensaios, estudos e artigos sobre a sociolingüística e literatura galega. Colabora da ASPG, da Federación de Asociacións Culturais Galegas, e de outras entidades internacionais. Foi delegada na Galiza do 85 ao 1990, do Bugó Europeo Polelans Mun Repandus, e é membro do Comité Científico da Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos. Na actualidade, é directora xerente da Fundación Bautista Álvarez de Estudios Nacionalistas. A 15ª edición do Premio Vicente Risco recaeu sobre o traballo O Clamor da Rebedía, o nacemento do ensaio en literatura galega contemporánea, simultáneo nacemento da conciencia de xénero, análise e interpretación dos textos rosalianos. Por eso, os nosos parabéns. Bueno, sen máis preámbulos, comezamos a presentación.